Bueno, hola a todos. Aquí estamos no noveno gameplay da campaña dos huevos no Rome 2 Total War. Eimos no ano 170 antes de Cristo. Vai todo moi ben, é unha partida realmente fácil. Os galaicos teñen casi conquistada toda a península ibérica, que é un verdadeiro puntazo. A ver se consigo que conquisten tamén os turdelanos. No, quen eran os de arriba? Non me lembro quen era esa facción. A verdade, ahora mismo non me... A ver... a ver, quen era? Quen era? Ah, os cántabros, merda. O que non me fixei o outro día é que resulta que estes colegas teñen moi boa relación cos galaicos. Así que non sei eu se me van a aceptar metérseme en guerra con eles. Teño dudas moi serias. Xa hace acceso simple contra cántabros. Joder, claro. Bueno, a ver, vamos a despedir antes de nada. We have need of talk, I'm sure. We also need... I will take word of our agreement. Aí estamos. Que non me acordei de darlles acceso militar. Que tamén é o colmo do colmo, pero non. Oh, Father, be praised! How can I help? Ah, ainda non estás aí, non chegaches. Vale, vale, teño que pasar turno para poder facelo. Vale, mira tú que cousas. Eu creo que se lles declaro a guerra a estes que me van follar, estes van pasar de min, porque son moi amigos. Que joderse, son moi amigos. Creo que me confundín e debería seguir atacando o sur. Debería seguir atacando o sur realmente, pero bueno. Thirsty for battle. Creo que está completo para facer o... Para facer xa o fin de turno. Non me lembro como deixei, pero creo que sí. Sei se me falta algo por facer. Vou mandar un ejército destes. Dame igual, vou non mandar xa, vamos. Porque aí non pinta nada e teño que acabar con todo isto. A vida é dura e é o que hai. É o que hai. Non podo seguir esperando a facer o tonto porque senón non acabamos. Así que facémolo ahora mismo. Joder, pues nada. Aí te quedas. A ver, teño que reclutar. Non, debería reclutar en algún lado. Tú estás aí medio tal. E damoslle eso mismo. E tú a por este. Placa. Va, esto como ciudad. Pensé que estaba solo. Nada. Todo controlado, todo ganado. Ahí estamos. Rebeldes de Masalia mortos. Vale, e seguimos subindo o rango. Seguimos subindo, que eso sempre ben. Este tamén. Vale, así me gusta. ¿Tú qué eres? Bueno, vamos dar por aquí un pouco de orden. Poñelos un pouco a andar, porque senón... Bueno, e vamos a... Merda, teño que facer todo eso. Merda, non teño feito eso. Pois vas a esperar, tío. Pois xa podes esperar, vamos. Así podo reclutar cabalos que me fan falta para algún por aí seguro, vamos. Buscadores e general. Reclutamos. Ah, podo reclutar espadachines maestros. Madre mía, que bo rollo, pensé que non podía. Hala, pues fuera. Ahí estamos. Eso controlado. Gustaron os espadachines maestros, sí señor. Eso un pouco pringaos. Vámonos deixar un pouco máis. Este está aí. Pode reclutar tú? No, tú non podes reclutar nada. Vamos a facer unha visita rápida das tropas. Tú estás aí, pobre infeliz, morto de asco. Aí estamos. Estes non hai nada que facer. Tú tampouco. Los hacedores de juramentos péganse unha vida, que bueno. No, vamos a facer un fin de turno.
Vamos guardar a pasta para despois. Vamos guardar algo de pasta para despois. Non vai a ser o demo que me faiga falta. E creo que a vou cagar, porque creo que ao declararlles a guerra a estos vanse a mosquear aos galaicos. Vanse a mosquear os galaicos. E non quería que se me mosquearan os galaicos. Pero bueno. É que aquí hai un... non nos asalto con esta mierda de tropas que teño aquí. Necesito tropas máis contundentes. Necesito tropas un pouco máis contundentes. Bueno, veña, finalizamos turno e a ver como van as cousas por aquí adiante. A ver como van as cousas. Os galaicos aí dando todo, si señor. Mira que me acaban de joder que se leven tamén os galaicos cos cántabros, Hai que tocar os collós. Hai que tocar os collós. Por si acaso vou facer un save xusto antes de declararlles a guerra. Non quero perder todo o xogado por unha tontería. E se non funciona, pois volvo atrás. Non, sin cortarme un pelo, ademais. E veñeme proteger os galaicos, eu flipo. Con esta mierda de tropas, tío, que teñan máis guarnicionadas do que me das. Pero bueno, si tamén van pillando experiencia as súas tropas. Tamén van facendo algo máis. Eles non perderon. Vamos ganando todos. Ganamos todos con isto, ganamos todos. Citas reales, turdelanos. Os turdelanos aquí a... Oi, andades mosqueados os turdelanos, Turdelanos andan mosqueados. Non me extraña. Madre mía. The portents are clear. A treaty between us would please the gods. Vale. Non teño interés en... Madre mía, todo o puto pueblo, colega. Pero facía falta tanto, Madre mía, eu penso que non, Vamos. Non facía falta tanta historia para eso, Joder, chorvos, xa vos vale. Vale. Rebelión en Gadir, rebelión en Patapio, objetivos, control... Vale. Oh, mira que ben me veo o tesoro ese. Joder. Domina 6 facciones distintas, capturando el último asentamiento. Vale. Save, antes de nada, fai un save. Esta vez sí. Bueno, eso. Save feito. Así que seguimos. Imos a ver o que pasa aquí. A ver A ver se hai suerte, os galaicos se unen á guerra. E non armamos moito. Declaramos esta guerra. Galaicos, que era vos axuda, We will walk the warriors' road together Moi ben, then. At its uníronse. end stands your... Lay siege to their hovels. Vale. Vámonos debilitar. Vounos saquear e marcar ese objetivo para que os conquisten os galaicos. É a miña prioridade que os galaicos teñan a Península Ibérica. A mí importa unha merda a historia esta. Así que eu estou moi confiado, pero merda, xa estamos. Vale, seco. Pero creo que teñen moitas tropas. Teñen moitas tropas de Dios. Vouno pasar moi mal, me dá impresión, Dame impresión. Battle group ready. Sword master! Battle group awaiting your word. Dame a impresión de que o vou pasar francamente mal, vamos. Pero o que se chama francamente mal. Hostia puta, como estamos por aquí.
E a caballería que lle faigo? Caballería por aquí. A ver si metendo a por aí os despisto un pouco. Non sei eu como vai ser. Non o teño nada claro eu. Non o teño nada claro, Porque hai moitas, bueno, hai moitas tropas, Lanceros, íberos. Caballería, merda, teñen caballería. Teñen unha de caballería, Vou poñer unha de caballería por abaixo para cubrirme o meu cu. Vamos a poñer unha de caballería porque me vai vir flanqueándome por aquí, así que vamos a poñer por aquí para que a coma directamente o tipo. We hunger for blood and battle! Ballista! In the knowledge that today you shall crush skulls, break bones, and slice. Joder. Esto no me está gustando nadiña, Esto a mí no me está gustando nadiña, vamos. Pero nadiña, E se yo boto un par de collós, bo sitio. Home, yo vou botar un par de collós. Placa. Vou perder as catapultas, pero ya lo que hay, amigo. Pero ya lo que hay. Perderé as catapultas, pero gano por outro lado. É o que hai, a vida é así. A ver se me sale ben. Que eu teño as miñas dudas de que me vai a salir ben, pero bueno. El general enemigo ha muerto. Tío, reventei o general. Tío, xa lle reventei o general. Eso gustoume moito, amigos. Eso gustoume, bueno, moitísimo ademais, Ahora mismo creo que se quedaron sorprendidos e non saben o que facer. No, o bulto. Hai que disparar ao bulto, amigo. Sí, tío. Que vos pasa? Acabades de flipar, non contaba de ser tanta... amigos. Unha partida que se podía perder fácilmente. Vou a ganar. Porque eles non sei o que cojones están facendo realmente. Que facedes? Ahora mismo non sei que demonios están a facer eles, Take aim! Swords! Run, curse you! Bueno, hombre, vosotros Noble riders! vades flipar. Bah, non me están facendo un pulpo de daño. Non me están facendo nada de daño. No, para de aí. Non vos quero que vos movades máis. Vale, veña. Noble riders! Sword masters! Guard ready! Ready fighters ready! Sword masters! Sword masters! We are... Hemos descubierto las unidades enemigas ocultas. Lead for us! Aí estamos. Está indo todo máis ou menos ben. Caballería por aquí. Non me sale dos collos perder Ballista! esto. Non me vai salir dos collos perder esto. Noble riders! Vou non reventar. Veña. La fortuna se pone de nuestro lado en la batalla. Bound to death! Kill! Están atacando a nuestro general. Father! Noble riders! Están reventados, vale.
É que o de mandar, merda, vale. Sword masters! Buddha! Warriors ready! Kajat! Battle ready! Noble riders! Dame igual. Non quero que me perder. Non quero perdelas. Veña, vade por eles. Bueno, está... Germanic wo- No, ahora que hai moito morto. Ahora hai moito morto fácil, amigo. No, amigo, no. No, amigo, no. Riders ready! Ahora vai haber mortos moi fáciles aquí. Non entendo por que cojones fixo aquí a IA con esto. Non sei, Fixos a picho un lío. Riders! Fixos a picho un lío dunha maneira Kill! que eu non entendo. Charge! Eu non entendo como se fixo así a picho un lío. Non, porque non ten, joder, Sword masters! non ten moito xeito, vamos. Una de nuestras unidades se ha quedado sin munición. Non ten moito xeito, Non entendín esta partida como a planteou, pero realmente Ballista! non a plantearon nada ben, vamos, nada ben. Noble riders! Así vosotros seguide conseguindo mortes fáciles, Forward! que aí estamos subindo de level con mortes fáciles, que eso funde. As mortes fáciles son moi importantes porque Down to death! Udako! non sempre se consiguen mortes fáciles, joder. Yeah! We serve Germania! Xa unha puta basura. Xa non sei para que o poño, é verdad, porque fan menos. Kill! Non sei por qué, pero non fan nada. Con esa formación vale de moi pouco aquí. Cos romanos era boa, pero aquí non me está resultando excesivamente boa, a verdade. Bueno, Charge! xa estamos. Quita, hostia, que pesado eres, tío. Que puto pesado eres, tío. Noble riders! Kill! Kill, veña, matadios a todos. Matadios aí, matadios, que non escape ningún. And we die! Keep fighting! Ala. Bueno, xa podemos rematar o rollo, que este xa se acabou. Ainda non. Pobre peña, madre mía. Bueno, xa o podemos deixar. É que son mortes moi fáciles e necesito subir as unidades, así que é o que hai. Perdín a 45 homes, madre mía. Madre mía, madre mía. As balistas hincháronse a matar. Boa, mil entre as dúas balistas. Sí, señor. Sí, señor. E damos ya saquear. Ready for battle! For the tribe! Besieging settlement! E agora Fall salimos. back! É que se non fai isto non me sale. Eu penso que me debería salir para atrás sin facer tanta paranoia, pero bueno, da igual. E agora marcamos eso como objetivo. Os cántabros son ahora mesmo objetivo bélico, amigos. A ver se vos empanades. A ver se empanan os meus galaicos. Con que ataquen xa chega. E a ver se hai sorte. E a ver se hai sorte non veñen os colegas da lei arriba. Porque bueno, como me veñan a conquistar os colegas da lei aquí abaixo, acórdome de sus muertos. Esto está... non está todo máis ou menos ben. Isto que sodes vosotros? Estamos en guerra. For the all highest! Bup. Estamos en guerra. Ay, esto no me gustó, Tan en guerra contigo no me gustó, Bueno, Ready for orders! pues eso, traémoste a ti.
Ai, pois, amigo, For the tribe. é o que hai. Oh, Father, be praised. How can I help? Tú tamén ves, tú faznos falta, tío. Sí, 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 Is sí. that all? Faznos falta. Faznos moita falta por aquí. Oh, Father, steady as we go. E tú tamén. The sea beckons. Aí estamos. A invasión da península está prácticamente finiquitada. Isto vai ser coser a cantar. Porque agora os galaicos xa están fuertecitos. E ao estar os galácticos fuertecitos, pois xa é máis fácil facer as coñas. Porque, joder, non fai falta estar tan pendiente deles. E temos aquí casi... For the all highest. Quédanme... Que me queda? Quédame unha balista. E 6 con 6 cabalos chégame. 1, 2... Vale, xa estamos. Temos este ejército tamén feito de todo. Xa non podo facer máis ejércitos, non? Uau, sí, tío, podo facer outro ejército. Sí, señor, como molo beso. Como molo beso, sí, señor. Reclutar ejércitos, sí. Reclutar ejércitos. Ready for battle. E tú, espadachines, evidentemente. Ala, Are you ready espadachines. to do A your irlle dando. duty to the tribe? A irlle dando por aí. E agora, joder, temos que subir por aquí as cousas que as teño bastante abandonadas. Vamos a reparar o puto puerto. E tal. Subimos ao templo de Tyr. Hermanos lanceros, madre mía. Grandes defensas, estou un pouco baixo. No, nada, seguimos para baixo. Isto está todo controlado. Está todo controladísimo. A ver se non me atacan estes hijos de puta. For the all highest. A ver se non me atacan estes hijos de puta porque... Bueno, son... Pero son moitas tropas. Eu teño tropas mínimamente chungas aquí. Así que a ver como me vai. Se me atacan aí abaixo. E se, bueno, se perdo ese ejército, hasta me ven que quito toda esta mierda. E faigo como Dios manda. A ver se me atacan aí. E veña, finalizamos turno. Veña, seguimos para diante. Sí. Ahora non lles fai falta tanta pasta. Darellela po seguinte turno, non hai problema. Xa deberían ser autosuficientes, joder. Teñen territorios a tomar polo cu. Xa deberían facelo mínimamente ben. A ver, cántabros, home. Non me señades pesados. Por que non vos vades por aí? Vade conquistar outro pueblo por aí. Joder, emboscada. Ai, no. Pua, teñen balistas. Dios, estou morto. No. Pírome. Destination reached. Que chungo. Vanme deixar flipando o ejército. Veña, vamos aló. Vanme deixar flipando o ejército estes. Igual non foi unha boa idea meterse cos tarraconienses, Joder, cos de Tarraco. Bueno, as tropas son bastante tales. O peor é a puta balista aí no medio. Bueno, van flipar. Van flipar, onde estades vosotros? Non os vexo. Así que de puta madre. Balista! Que de puta madre. Un pouco incómodo, non, xogar aquí. Pouco incómodo, joder. Moi incómodo, ademais. Tropas estiradas para evitar que... Noble riders! Balista! Que as balistas me rebenten.
Sword masters! Vou meter aí os cabalos, sí señor. Vamos meter cabalos aquí. A ver se hai suerte e non nos descubren. A ver se hai suerte e non nos descubren. A ver se hai suerte. Veña, rápido, antes de que aparezcan as súas tropas. Look at them. Dirty fuck. Vienen refuerzos enemigos. Quero que rebentes as balistas, tío. É o que hai. É o meu. Merda, mandei os cabalos todos para aquí. Foi unha putada mandar todos os cabalos para aquí, Tiña que terme cortado un pouco. Buf. A ver como vamos. Bueno, as balistas xa as destrocei. Oye, eso foi un puntazo. Por lo menos non me encordiaron moito. Fearless warriors! Tremble before us! Joder, non foi unha boa idea, meter aquí abaixo os cabalos non foi unha idea pésima. Merda. Ou non, quen sabe? Ou non, xa veremos, a ver. Ou non. Sons of Woden! Ou non. They're taking trophies! Ou non. Vamos. Sword Ou igual non. Dios, os cabalos. Que as balistas son chungas, as balistas son chungas porque joder, canta puta caballería, chaval. Swords! Kill! Orders! Hemos descubierto las unidades enemigas ocultas. Oye, bien esas merdas, joder. They will bleed for us. Sword masters! Warriors of Germania! Sword masters! Tremble before us. Sword masters! Battle Slogo! His head is mine! Scrappers ready! Merda. Sword Hemos descubierto las unidades enemigas ocultas. Noble riders! For the old father! Fearless warriors! Hoorah! Battle ready! Noble riders! Bueno, estou me forrando así é todo, Ready for battle! For the gods! Charge! Así é todo, estou me forrando bastante ben, ademais. Sword masters! Melee warriors! Sword masters! Merda, que cojones fan as balistas facendo o garrulo? A ver. For the old father! Mountain death! Understood! Nuestros hombres están viniendo abajo. Vou perder algunha unidade, pero hecho que hai, amigo. Sword masters! We'll kill them all! Sword masters! Bueno, temos todo máis ou menos. Scrappers ready! Temos todo máis ou menos. Ai, cando acabemos con estes, Sword masters! temos que organizarnos outra vez a defensa. Veña, defensa, aquí. Forward! Merda, que non sei o que... Merda, que se non...
Aí estamos, caballería. Tú... Disparad ya estas porque... Our horses love blood. Una de nuestras unidades se ha quedado sin munición. A ver, veña. Veña, rápido. Madre mía. Que hay unidades sueltas por ahí, por todas partes. ¡Buh! Sí, señor. Pensé que iba a perder, Pensé que iba a perder. No, no, no. Tenemos por aquí mortes muy fáciles. Tenemos mortes muy fáciles. Tenemos mortes muy fáciles, amigos. ¡Sí, tío! Ay, pobres soldados, pobres soldados, pobres. ¡War! ¡Hala! Non o fixen moi ben porque fixenme pecho un lío cas montañitas e non podía controlar ben as tropas, pero bueno, pensei que iba a ser peor. Realmente pensei que iba a ser peor. Hala. Ganamos a partida. As balistas, desta vez non moito, Os cabalos desta vez forráronse. Tiña moito arquero, joder. Había moito arquero. Bueno, pues non estuvo nada mal. Estuvo nada mal. Mira como subiron todos. Foi todo un acerto escapar para aquí e que me pillaron na costa. Se non fora pola costa eu penso que estaba jodido. Pero ao pillarlo de costa abaixo creo que eso que foi o que o matou. Eu creo que eso foi o que o matou, vamos. Que fas tú? Fas tú aí? Que fas tú aí? Deixa de esa para atacar arriba, home. Non señades gañas, home. Aí, veña. Que estes galaicos é que non teñen un xeito. Non me teñen un xeito. Va a atacar de arriba. Que facedes aí? Que teño as tropas arriba perdendo tempo, veña. Pacto de Nación, Confederación, Gala. And only fools would not wish to be friends with you. Teño moi cerca, non quero máis movidas por ahora. Xa teño bastantes movidas por ahora. Estos de lanos ainda me van dar un par de sustos. Ainda estou nos vendo, van me dar un par de sustos. Cante caballería tiña, como se me foi. Foi un error moi grande meter a caballería ali abaixo, Tiña que tela, joder. Sí, señor. Joder. Home, non creo que haxa... Non creo que haxa moito problema. Vámola a pelear. Vámola a pelear. Teñen moito... É que igual me entran porque teñen moita caballería, Estes son duretes. Estes non sei como me va a ir. 1, 2, 3, 6 de cabalos. Joder, elefantes. Joder, a ver como nos vai aquí. Evidentemente vas a entrar por aquí. Eso é, bueno, evidentemente. A ver, temos piqueros. Our spears are yours. Poñémoste aí. Gotcha. All right. Aí estamos. Tú nun grupo aparte. E despois
Dous aquí, cada un no seu grupo. Nah, vámonos poñer máis achegados á parede que non teñen sitio por onde colarse. Despois, unha unidade aquí e a outra así por aquí. Así en principio. Spear levy! Así en principio. Grouped and waiting! Longbows! Este supónse que virán por aquí, así que vamos a dar Germanic youths! unha pequena sorpresa. Keep watch. Que non me fío destes. Missile warriors. Non me fío nada destes. Así que vamos poñer aquí forza de ataque. Spearmen! On the screen with your Aquí con muro de shields! escudos. Tedes Warriors algo. of Germania! Ah, vosotros tedes a You have caballería, our vale. spears? Aí estamos, a caballería automática. A mí a última vez que a usei funcionoume realmente ben, así que deixo en automática. Teño que acordarme de que te baixarvos de aí. E vamos, aló, logo. A ver como vamos esto. Today, as your leader, I command you to stand. Vamos, movede vos. Movede vos. Bueno, eu flipo ca... Deixan aí. Bueno. A ver, vamos despacio, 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 despacio. Longbow hunters! Despacio. Dios. É que teño medo a que me rompan as portas sin baixarlles unidades, A estes teñolles medo. Non sei por qué, pero teñolles medo, a verdade. Ainda que a cantidade de flechas que lles van caer, non sei eu como lles irá, vamos. Estalles chovendo, bueno, a base de bien, ademais. Non me ven, pero bueno. Reload now! Vamos a aproveitalo. Unha unidade xa casi reventada. Bueno, casi reventada. 90, sí. Esto... Está chovendo, va, bueno, hombre, non me queiman a porta na vida. Non me din cuenta de que estaba chovendo. E se está chovendo non me poden incendiar a porta. Iso é unha gran putada. Sons of Walden. Vale, se lles rebento estas tres xa me vai ser máis fácil, porque a caballería aí non ten pouco que facer. Sí que ya revento, joder, sí. Sin problemas, vamos a acelerar, si non é un coñazo. Vamos a acelerar, si non é un pequeno coñazo. Non me rompen a porta na vida. E voulles causar baixas, polo menos. Un elefante menos. Bueno, hombre. E non se apartan. Ai, Dios mío, que xente. Pobres elefantitos, como nos que son. Si, nada, esto nada. Pensei que iba a ser peor, pero non. Está ganada, está ganada. Está ganada. Era máis medo meu que posibilidade de victoria enemigas. Outra vez, recarga rápida, tíos. Nuestros hombres están viniendo abajo. Home, é o que hai, a ver. Pero vamos, tampouco é... Estades acabados. Xa antes de empezar... Ainda lles queda outras 3 unidades de arqueros, amigo. Eu sí que estou acabado, que xa se me acaban as flechas, carallo. Hostias, va, pero estes non entran, joder, é que é imposible que entren estos. É imposible, vamos. Una de nuestras unidades se ha quedado sin munición. Máis arqueros. É que van a acabar eles sin tropas antes que eu sin munición, Nuestros hombres están viniendo abajo.
Dame polo cu, vai Nuestros aguantar. hombres están viniendo abajo. Pórtame moi pouco. Nuestros hombres están viniendo abajo. Tiña que teros baixado antes. Tiña que teros baixado moito antes. Bueno, non me di ni conta. Pero da igual, xa están reventados por todos lados. Joder, isto xa non ten xeito nin... 34% aínda, buenas. Bueno, supoño que acá deixaría aquí o gameplay, porque xa vai facer unha hora dentro de nada. Así que, cando acabe esta partida, deixámoslo po seguinte. 42, vades morrer antes. Vades morrer antes, sí. Dios, vai a esterqueira, vai a esterqueira, vai a esterqueira, vai a esterqueira, vai a esterqueira. Pois sí, reventaos, reventaos. Reventaos, reventaos. E mandan máis cabalos, sí, home, acabado con todo, madre de Dios. Madre de Dios. Una de nuestras unidades se ha quedado sin munición. Quedaría sin munición, non me extraña. Quedan 7 minutos. No, porque 7:14. Vai a andar aí ao corte, Mira, hasta temos tempo de traer as tropas estas que se me olvidaron aí. Vamos a traer para aquí, que sempre veñen ben. Non me van a facer falta, pero por non van a dar chegado siquiera. A ver, home, acabade, veña. Tiñelles que ter deixado romper as portas, joder, e non matalos. Pero bueno, da igual. A min as defensas gustanme, A min as defensas, a verdade é que a min me gustan as defensas. Solo que tampouco fai falta ser un genio para facer isto. Isto é unha basura. Isto é unha basura. Isto é rirse de un. Xa está, xa non tes máis tropas, tío. A mí o que non me parece mal, o que me parece mal é que non se poidan poder abrir as portas cando deixalas abertas. Para deixarles entrar, vaya. Eso deberíase poder facer. Sería o máis normal, vamos. Suicida tú tamén, Porque vamos, menos mal que no parche 7 aí ya non era unha suicida. La fortuna se pone de nuestro lado en la batalla. Se chega a ser suicida, madre mía. Hala, finalizamos batalla. Victoria ajustada. Que vamos. E as que perdinas por tonto, pero bueno. Pouco da igual. Alianzas una vez acabada la guerra, sí señor. Home, bo, desde logo. Objetivos, domina 16 facciones. Oh, mire tú. Joder, estoy me forrando aquí, qué tontería. Nuevos, tu aliado se está preparando para enfrentarse al objetivo, Ah, vale, ahí está. Ahí estás. Ahí estás tú. Ahí estás tú. Ahí estás tú. Bueno, deixo aquí porque xa
irá facer unha hora, así facemos un gameplay máis ou menos corto. E po seguinte conquistaremos, bueno, conquistarán os galaicos Cantabria. E despois supoño que seguiremos por abaixo. Seguiremos dando os turdelanos estos. Seguiremos dándolles algo de... Poa, deixaron eso. Tamén estes... non entendo como non me atacaron os tipos, Non entendo como estos non me atacaron. Está por aquí, está complicado. O que pasa é que teño dos ejércitos aquí moi tochos que... Thirsty for battle. Que este pasou unas putas. Pero é que eran moitas tropas, joder. A ver, eran moitísimas tropas. Eran moitísimas tropas, vamos. Teño que ir... Vanme pillar Tolosa. Mierda. Vanme pillar Tolosa. Non sei, vou te mandar a ti pa Tolosa. Sí, vou te mandar a ti pa Tolosa a cubrirme isto porque este vaime follar. Bueno, eso, hasta o siguiente gameplay, amigos.